Este libro non ten respostas, Xa sabedes que como galegas só temos preguntas. Porque as nosas respostas sempre é depende. Pois este libro está cheo de dependes. Aquí xorde un do que non debemos minimizar nin evadir. Concedámonos o tempo para despedirnos do que xa foi e xa non é. Porén, que iso non nos impida apreciar o que si está sendo. Poden non gustarnos, pero non quita que sexamos conscientes da relevancia que ten o que está ocorrendo agora, sen importar que coincida ou non co que desexamos, idealizamos, programamos ou deseñamos na nosa mente. Cando algo se fractura, que podemos facer con eses cachiños que quedan? Un mosaico pode ser entendido como unha morea de pezas quebradas, desordenadas, ou como unha forma de arte que transforma unha ruptura nunha nova disposición dos fragmentos para crear algo xenuíno. Os pedazos rotos da nosa experiencia vital teñen valor e a capacidade de seguir creando. Creo que o morcego axúdanos moito como inspiración nese sentido, que ten o sonar para atravesar a escuridade. Ao final as sombras forman parte de nós. E fanche tamén, unha miña experiencia, abrazalas como un morcego, abrazarse ao completo, sen querer rexeitar esa parte que non nos gusta tanto, todo nos conforma, todo nos compón. Que opinades das rupturas? A veces son para ben e a veces son para mal, depende. Que galego! Cando rompes, sempre ganas e sempre perdes. Ai, que interesante. É unha transformación, pero sempre hai de todo en cada cousa da vida. Y hay una expresión que yo le escuché a mi hermana que dice, vivo con la maleta hecha. Oh, wow. Entonces, a lo mejor, con la edad y a lo mejor con la experiencia, tenemos que coger conciencia de que no hay nada escrito. No somos tan dueños de nuestro futuro, ni de nuestra vida, no somos tan dueños. Y en un momento dado, la expresión de vivo con la maleta. Lo que hasta ahora me funcionaba tal, y mañana tengo que cambiar. A arte dos mosaicos pareceme preciosa, porque creas, o que dicías ti, creas algo novo, verdade? E por iso puxen esa metáfora tamén neste texto, que é unha oportunidade de que hai unha ruptura, hai un cambio, hai anacos, pero estes anacos poden valer para crear algo novo e para, que dicías ti, Ana, seguir para adiante. É dicir, é como di o noso amigo morcego, pois para voar nesa escuridade. Teño esta situación, pois que saíamos aquí con fame de vivir esta situación até o final, atravesala, porque os momentos son, agora hai un e despois virá outro, pero ese outro que virá non virá, é sempre presente, sempre é a maleta de tua irmá. Gustoume moito esa imaxe de vivo con la maleta hecha.